Bueno, bos días a todas e a todos os presentes. Hoxe realízase esta actividade con un título moi suxerente, como é que facer cos lugares de memoria do franquismo, e que o Consello da Cultura Galega tivo a ben facer estas xornadas en Sada, o que nos enorgullece profundamente. Lugares da memoria en Galicia hai varios moi importantes, podríase facer no Concello de Redondela, ninguén nega a importancia da illa de San Simón, no Concello da Coruña, o Campo da Rata, a Casa Cornide, e Sada, por suposto, claro, co Pazo de Meirás, que neste momento, pois, polas razóns que todos coñecemos, está de actualidade, non? Polo tanto, o noso agradecemento ao Consello da Cultura e nomeadamente ao profesor Núñez Seixas, que coordina esta xornada, e por ternos concedido o privilexio de ser tamén coorganizadores da mesma. A Asociación Suárez Picallo leva 13 anos traballando, creo que con moito rigor, baseado nunha máxima que é coñecer en profundidade as cousas para divulgalas con rigor. Nese aspecto seguimos traballando e é a nosa intención tamén traballar con ese rigor pois na aportación das nosas ideas neste futuro esperanzador inmediato que se presenta, que é como resignificar o Pazo de Meirás en concreto e que usos serán os máis acaídos. Nese sentido, a nosa colaboración con todas as entidades, co Consello da Cultura e, por suposto, co Concello de Sada. Sempre que temos oportunidade, desde a asociación, que significamos o acerto do Concello de Sada en canto á dirección que ten respecto do litixio xudicial que se está plantexando. O Concello de Sada é vanguarda nesta cuestión e iso temos que recoñecer e así lle decimos hoxe tamén ao noso alcalde. Repito que desde a asociación queremos colaborar en aportar todo o que podamos. Sabedes que temos un convenio de colaboración neste momento co Concello que permitiu que elaboráramos desde a asociación os materiais que se están repartindo nas visitas que sabedes que están a producirse neste momento, e estamos abertos a seguir colaborando estreitamente neste sentido. Todo elo con esa máxima de coñecer mellor para divulgar con rigor e, polo tanto, benvidas e benvidos e moitas gracias. Ben, bo día a todas e a todas. Diante todo, no nome do Consello de Cultura Galega, correspóndeme non só representar a institución, nomeadamente a súa presidenta, que non pode estar aquí por razóns da xenda, Rosario Álvarez Blanco, neste acto, e correspondeme tamén, sobre todo, expresar o noso agradecemento pola colaboración entusiasta e dilixente tanto da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo como do Concello de Sada. Esta era unha actividade que, como moitas outras cousas neste ano e medio de pandemia, estaba realmente planeada, estaba planificada para o ano 2020, tivemos que adiar por diversas circunstancias e pensamos en dedicala a un tema que non só é de actualidade, senón no cal tamén conversen variadas inquedanzas, agora mesmo do Consello da Cultura Galega, como pode ser dunha banda o patrimonio, doutra banda a historia, a memoria. De feito, agardamos seguir progresando nesta materia, quizáis no futuro, coa constitución dunha comisión específica, pero, en todo caso, pareceunos que 2 anos despois de que nesta mesma sede tivéramos aquel curso de verán organizado no seu momento pola USC, no Concello de Sada, especificamente sobre o Pazo de Meirás, perspectiva comparada, era o momento
visto todo o que aconteceu nestes últimos 2 anos, e sobre todo no último ano, pensemos que hai un ano, pois, ainda estábamos no xuízo, digamos, recén acabáramos no xuízo, e, bueno, despois, pois, estamos onde estamos, se pode visitar en parte os xardíns do Pazo de Meirás. En breve agardamos que estea a exposición provisional xa instalada, tendo en conta todo o que aconteceu. Quizás será tempo de reflexionar en Sada non só sobre Meirás, do que tamén obviamente falaremos, senón tamén sobre o conxunto que pertence Meirás a tipoloxía dos lugares de memoria do franquismo e facelo dende Galicia, sempre coa ollada posta na perspectiva comparada, sobre todo na perspectiva que nos interesa, que é europea. Neste senso, pois, comprácenos contar coa colaboración de varios especialistas e varias especialistas, tanto do mundo académico como do mundo da investigación académica, da investigación histórica independente e dos movimentos sociais pola memoria, para precisamente reflexionarmos sobre ben que facer con estes lugares de memoria, problemática que non só atinxe a Galicia nin o Estado español, senón que realmente tense que inserir nun marco máis amplo. Pola nosa banda, desexar que nestes tempos de extraña pseudonormalidade nos que estamos, desexar que este debate contribúa a clarexar vías e a toparmos puntos de contacto de consenso, quizás que propoñer a hora de xestionar os lugares de memoria, e que cando esteamos aquí e nos vexamos dentro de 2 anos, quizás non esteamos só debatendo que facer cos lugares de memoria, senón que realmente xa falemos das experiencias na xestión dos lugares de memoria. Sen máis, pois, moitas grazas. Moitas gracias, benvidos e benvidas hoxe todas outra vez a Sada. Nada, simplemente dar a benvida a todos os participantes nesta xornada e agradecer, como non podía ser de outra maneira, as dúas entidades que organizan e colaboran para que isto sexa posible. Nós, desde o Concello de Sada, estamos moi orgullosos de acoller unha xornada que fale do noso futuro con a perspectiva do pasado que non se pode volver a repetir, e, por lo tanto, hai que resignificar os espacios da memoria. Pero dentro destas dúas entidades hai persoas que traballan en moitos eidos, e quería agradecer, hoxe que están aquí, pois por parte do Consello da Cultura Galega, dous participantes, o presidente da Comisión de Expertos do Parlamento de Galicia e un vocal que están hoxe aquí presentes, agradecerlle o seu traballo nesa comisión de expertos, que tanto o ditamen como o voto particular emitido polo Concello de Sada, cuxo representante era Francisco Montouto, foi incluído tamén e reflexado na sentenza de primeira estanza, despois dun gran debate intenso, un debate democrático, onde se chegaron uns acordos fundamentais que fixeron posible que co posterior acordo unánime do Parlamento de Galicia, nun día histórico, pois se chegase a interpoñer a demanda por parte do Estado, que fixo posible, polo menos de forma provisional, que o Pazo se incorporase ao patrimonio público. Queremos agradecer, sobre todo, o traballo riguroso desa comisión de expertos, recollendo todas as iniciativas das entidades sociais que estaban na rúa e o traballo dos historiadores de moitos anos. En canto á Asociación Suárez Picallo, é evidente que temos moito que agradecer desde Sada na súa participación cultural en todos os eidos, pero tamén quería facer unha mención particular no que comentaba antes Abel. Coido que a día de hoxe os contidos das visitas do Pazo teñen, desde logo, un contido riquísimo, moi explícito, detallado, gracias á Asociación Suárez Picallo e a dúas persoas que son membros delas, os historiadores Manuel Pérez Lorenzo e Carlos Babío, que sin eles, a día de hoxe, desde logo, non poderíamos estar facendo as visitas con este contido e con este relato que é moi importante na resignificación dos lugares do franquismo, no que versa esta xornada. Quero agradecer moito, desde logo, o traballo feito de todas as persoas, e non podía ser de outra maneira tamén o traballo feito
por todas as institucións durante todos os anos. Hoxe teño a honra de estar co presidente do Consello da Cultura Galega e co alcalde que iniciou o proceso de declaración BIC do Ben de Interés Cultural do Pazo de Meirás. Por lo tanto, coido que é moi significativo que nestes lugares de memoria hoxe compartir, xa digo, iba a decir mesa, non é mesa con eles, pero desde logo coido que é moi importante no inicio do que ten que ser o futuro destes lugares do franquismo e o que queremos realmente facer con eles. Moitas grazas, desde logo xa podes disfrutar de todos os ponentes que hai hoxe que realmente van a dar unha visión desde os seus eidos de que facer cos lugares da memoria. Moitas grazas.